Lixo tirado sen ningún tipo de control, baños pechados ou pasarelas en mal estado. Estas son algunhas das moitas deficiencias que denuncian dende o Partido Popular de Barro sobre o estado actual do Parque Natural Río Barosa. Agora vedes restos de obra, un contenedor por aquí, un resto refugallo de cemento metido en bolsas, non sabemos para que, se o van a reutilizar, se o van a mandar a reciclar, se alguén o vai a utilizar, non sabemos. Pero, de logo, o aspecto, estes días de atrás, que facían bons días, digo, fai días de 4 e 5 autobuses de xente, os peregrinos, moitos que o Camiño de Santiago pasa por aquí polo lado, e a veces, pois, algún desvía se ven hasta aquí a botar un vistazo. O aspecto realmente é lamentable. Entre as súas reclamacións destacan a xestión dos baños públicos que está a facer o Concello. Denuncian que os vellos están pechados, que os novos continúan sen rematarse, estando xa fora de prazo, e que o método utilizado para poder dotalos de auga causará problemas. Ese búnker de baños, ese queixón aí, ese bidón enterrado, un bidón transparente encima, que eso enchea de algas completamente, pero que encima dá un aspecto realmente lamentable. Outra das denuncias do Partido Popular é que a empresa que gañou o concurso para xestionar o bar aínda o ten pechado. Bueno, 2 meses que van alá da adxudicación, eso sigue pechado, por aí non se sabe se a empresa o vai a coller, se non vai a coller, se que vai a pasar con eso. Decir que, por certo, a empresa é a mesma que o viña explotando estes últimos anos, onde o tiña cerrado prácticamente todo o ano. A estas denuncias hai que sumar a falta de mantemento dos muiños da parte superior do parque ou o perigoso estado no que se atopan algunhas pasarelas con táboas rotas e mal apertadas, o que supón un risco para os visitantes. Como entenderedes, 116.000 euros son bastantes cartos. Estaba a recuperación de algúns muiños por aí arriba, pero nin se acercaron a eles, nin se viu, nin sabemos que vai a pasar. Como digo, a pesar de que o plazo de execución da obra xa rematou. Segundo denuncian, todas estas deficiencias, especialmente a falta de baños públicos e a de vasoiras para tirar o lixo, están provocando que visitantes marchen de forma anticipada do parque ou que directamente decidan non achegarse. Por iso piden ao goberno local que arranxe o parque, que o coide e que realice investimentos con sentido común.